Vai camiño de converterse nunha peza de museo, é o ferro de pasar. A xente máis nova nin sequera ten ese electrodoméstico na casa e cada vez son máis os que buscan métodos alternativos para alisar a roupa ou que directamente, Nuria, abrazan as engurras. Si, métodos populares, Marta, que todos escoitamos algunha vez, como aproveitar o bafo da ducha, lavar a baixas revolucións ou tender con esmero para que non quede ningunha enruga. Trucos populares os que se engade dende hai un tempo todo tipo de sprays e vaporizadores que prometen poder xubilar o ferro de pasar. Un utensilio que novas xeracións non queren ver nin en pintura. Unha tarefa doméstica convertida en auténtica fenda xeracional. Eu non plancho nada, non sei que sea un vestido que teña que ir arreglada, tal, senón vai como vai, e se alguén dice algo, pois, que máis dá? Ir con la ropa planchada es esencial para la imagen que quieres dar, pero bueno, si podemos buscar otras maneras que no sean estar ahí montando todo para tener que planchar con una plancha tradicional, pues mejor que mejor, porque yo creo que nadie disfruta teniendo que pasar esa labor. Pasar o ferro non é a tarefa doméstica máis pracenteira. Teño que planchar, pois non queda máis remedio, pero... Si hai alguén que o faga por min, pois mellor. Non me gusta, pero gústame a roupa planchada, con lo cual hai que facelo. Esa é a contradición que fai que os ferros de pasar nunca cheguen a desaparecer, por moito que a xeración Z xa non pasa o ferro. Nós seguimos vendendo planchas igual que sempre. Non hai nada inventado que sustituya a plancha, entón. Sempre hai algún truco para minimizar as engurras. Si la dejas secar bien en el tendedero, extendida con una percha, no hace falta plancharla ya. Polles o pantalón e o pos con gomas de pelo dun lado ou de outro para que estire. Eu teño visto bastantes vídeos en TikTok ou cosas así. A mocidade é a que peor leva iso de pasar o ferro. Entre que non hai tempo, é tedioso, tes que sacar todo, despois volver a guardalo. Al final dis, bueno, isto é algo secundario, non vou facelo. Non lles gusta, pero tampouco queren sair mal axeitados. Planchado da casa porque yo fai súa nai, claro. Agradezco ter a roupa ben preparada para sair á rúa ben posta e ben vestida.